Bos días. En primer lugar, dar gracias ao Concello de Sotomayor por querer acoller esta exposición. Esta exposición comenzou en abril de 2016 con gracias aos fotosornalistas Felipe Carnoto e Adrián Hidalgo que se achegaron a nós e quixeron que esta realidade non pasara un día nin dous, sino que se pudera mostrar aos veciños e veciñas de Pontevedra para que se supera o que está sucedendo a unha hora de avión daqui, é dicir, algo que temos moi preto. Entón, en Diputación nos pareceu moi importante facer esa divulgación, esa reivindicación, porque ao final facemos as dúas cousas a vez, non? E que os concellos que quixeran que acolleran esta exposición. Por suposto, teño que dar as gracias a Sotomayor porque dende o primeiro momento se que quixeron que viñen aquí. Por certo, teño que decir que como viño con máis exposicións, casi todo o que estamos levando dende Diputación, tanto como Sonrisos Transformadores, como por en este caso por Área de Igualdade e outras exposicións máis, sempre acollen todo o que estamos levando para esa reivindicación, esa divulgación que creo que é moi importante. Esta exposición, o estaba comentando cando cheguei aquí, cada foto é unha realidade, cada foto é un sufrimento, cada foto che digo que están sucedendo as 24 horas do día, que aquí nos medios de comunicación al final sale a veces un día un tema impactante de un rapaz ou dun neno e despois se esquece, se olvida. O que queremos é que con isto os veciños e veciñas, en este caso de Sotomayor, sobre todo os rapaces e rapazas, que tamén é importante que nos colexos institutos veñan por aquí a facer esa visita e que o vexan para que calquera dos que están nesas fotos podíamos ser nos, eso que queremos transmitir. Eu penso que este tipo de exposicións reflexa unha realidade social que temos actualmente que afrontar todos os países que podamos votar o non, porque hai que ter en conta que esta situación sufrimos tamén os españoles no seu momento. Tuvemos unha axuda, nos tuvemos unha axuda, esta xente non está tendo, prácticamente non tendo axuda. É un orgullo que a provincia de Pontevedra, sobre todo os concellos que están prestando a mostrar esta exposición para que a xente se dé conta do que está pasando esta xente, que está pasando penuria, está pasando moi mal. Como sempre, dar as grazas á Diputación. Xa temos feito bastantes accións conxuntas e, dende logo, estamos encantados por promover todo tipo de accións, esa de igualdades, esa de humanitarias, de servicios sociais. Vamos, esta a min acabame de impactar totalmente, porque acabo de chegar aquí e o que estábamos dicindo, que míralo nunha fotografía, era mía nun telexornal, e a verdad que, como divina, está unha hora de aquí, non é unha película americana. Entón, pois, como ben decía, estaría moi ben poder traer os colexos aquí, explicarle un pouquinho aos rapaces de que, como decía, iso non é unha película, nin está tan longe. A verdade, impón bastante, porque simplemente mirar como se pelexan as fotografías por unha simple manta para poder cubrir o frío é algo increíble. Entón, eso, moitísimas gracias por colaborar e facernos chegar todo isto para darle aos nosos cidadáns de aquí.